Seguímonos sobrecollidas polas noticias que nos chegan das residencias de maiores en diferentes puntos do Estado. Chegan chamadas de socorro do persoal que está necesitando máis recursos humanos e máis materiais para facer fronte á epidemia. Se dan casos de contagios entre persoas usuarias e entre persoal traballador dos centros. Chove sobre mollado, se xa antes éramos críticos co xeito de atender a terceira idade cos servicios privatizados nun 77%, con longas listas de agarda para conseguir unha praza, para conseguir axudas á dependencia, con familias sen saber como resolver este problema, pois agora a cuestión xa reborda por todos os lados e por eso as administracións teñen que subir o perfil, teñen que dedicar máis esforzos, concretamente a Xunta de Galicia, que é a administración competente neste sector, e incrementar as inspeccións. É necesario revisar os protocolos, é necesario atender as solicitudes do persoal de que se lles dote de máis recursos humanos e máis material, máis equipos de protección, están desesperados, é incrementar a información ás familias. Dende a Marea Atlántica nos poñemos a disposición unha vez máis, en primeiro lugar xa para facer de altofalante, transmitir estas demandas aos gobernos precisos, pero tamén para todo o necesario. Queremos transmitir azos e ánimos e, sobre todo, un agradecemento moi grande a todo o persoal que está traballando nunhas condicións moi precarias dende hai tanto tempo e que están cuidando a moitos dos nosos seres queridos. Moitas gracias e unha aperta.